No tiene ningún sentido hablar de conflicto de lenguas. Las lenguas no tienen derechos y los territorios no tienen lengua. Los titulares de las lenguas somos las personas que cada uno elija. En la calle no hay conflicto y nunca lo hubo. La sociedad gallega es muy tolerante. El conflicto se plantea cuando hay una restricción de derechos que además es innecesaria. Imponer el deber de conocimiento de una lengua es una aberración. Nosotros respetamos el gallego. Lo que queremos son los mismos derechos para los hablantes de las dos lenguas. Este era unha frase, unhas declaracións de José Manuel Pousada, de Galicia Bilingua, lá polo 2008, falando no foro La Región sobre linguas. Moi boas a todos e a todas, isto é o Galiportus, e así seguimos 15 anos despois a voltas ca lingua. Estades, como digo, no Galiportus, o único programa que une Galicia e Portugal voz a voz. Hoxe falamos de lingua, de dereitos lingüísticos, falamos de usos e abusos. Benvidos. E benvidas, dende os estudios de Radio Ariz, outra vez máis, aquí con Carlos, 107.2 da FM. Teño o prazer de contar con dous ilustres convidados. Teño a miña dereita a Héctor Casas, moi amigo, compañeiro, educador e activista da lingua. Moi boas, Héctor. Boas, bons días. Tamén a un gran convidado dende Compostela, directamente fixo a deferencia de vir a Tallariz, o gran Marcos Maceira, que non é pouca cousa, presidente pola Mesa da Normalización Lingüística, historiador. Moi boas. Bo día, moi bo día. Moi boas, Marcos. Ben, vamos falar un pouquiño de moitas cousas. Estamos co presidente da Mesa. Agora vamos con todas elas. O primeiro, quen é Marcos Maceira? Contanos un pouquiño a túa faceta máis persoal. Como te defines? Pois no Twitter teño, xa usaron algunha vez iso fora daqui, fora de Galicia. Poño galego compostelán, son pai de dúas crianzas, unha de 4 e outra de 5. E pouco máis, activista lingüístico, fundamentalmente. Que é a Mesa, Marcos? Pois a Mesa é unha entidade social que naceu no ano 86, ten, por tanto, 37 anos as súas costas, que se dedica fundamentalmente á defensa da lingua galega, non? A promover a lingua galega, nomeadamente naqueles ámbitos onde está excluída, que por desgraza son a maioría de ámbitos, non? Case acabamos antes falando de onde está a lingua galega que de onde non está. E é neste momento a principal entidade galega, social cando menos, que se dedica a isto, é probablemente a maior entidade de Galiza, cando menos en número de socios e socios, non? Que, bueno, pois tamén é o que motiva que sexamos unha entidade independente, non? Porque mesmo a nivel económico a Mesa sostense fundamentalmente das achegas de socias e socios. Cantos socios tendes? Pois alrededor de 5.000. Bueno, iso vai variando todos os días, mas esa é a cantidade, alrededor de 5.000 socios e socias, que o que fan, pois que xamos unha entidade que pode facer todos os días, sin ningún tipo de dependencia, todo o traballo que fai, que pois tamén coido con toda a humildade, que é fundamental hoxe en día para sermos un escudo protector tamén do custo da sociedade en relación á súa lingua, non? Actuamos dentro do país, falaremos logo, non, da liña do galego, de outros proxectos que temos, mas tamén a nivel internacional, non? As queixas ou as denuncias internacionais sobre a situación da lingua galega levounas ou estás levando adiante a Mesa, tanto no Consello de Europa como nas propias Nacións Unidas, non? Bueno, penso que estamos facendo con recursos que temos, que son fundamentalmente, como dicía, o que chegan ás sociedades socias, pois tentamos multiplicarnos para estar en todos os lugares onde podemos facer algo para que a lingua galega avance. Como é o teu día a día, Marcos? Contanos un poquinho como presidente. Bueno, o meu día a día comeza como de todo o mundo, levando, no meu caso, os nenos á escola, logo xa vou directamente por local da Mesa, vou mirando as campañas e as cuestións que vamos desenvolvendo, atendendo na medida do posible
as queixas que hai en relación ao uso do galego e pois entrando en contacto con asociacións, colectivos de todo tipo, especialmente vendo pois que se desenvolva o traballo que temos planificado, que se vaya desenvolvendo, non? A iso dedico a maior parte da miña actividade diaria. E o organigrama un pouquiño? Pois a mesa é unha asociación, entón ten, digamos que o órgano máximo é a Asamblea de Socios e Socias, que se reúne anualmente. Aí apróbase o informe de xestión que se presenta cada ano, o informe económico, aí dase conta da situación orzamentaria da asociación e a previsión que hai de gastos para o ano seguinte, non? Isto pois varía tamén en función do que teñamos previsto facer en relación a campañas, sempre pois coa cuestión de que hai cousas que non, por desgraza, non podemos prever tamén en relación á lingua galega, non? Porque hai demasiados imprevistos seguramente, pero porque temos que dar resposta ao día a día de moitas cuestións, non? Apróbase o plan de traballo anual e cada 3 anos escóllese unha comisión permanente. Neste momento está composta, se non me equivoco, por 12 persoas. E esta comisión permanente é a que decide tamén o traballo do día a día da mesa. Dentro diso hai unha serie de cargos que chaman os estatutos unipersoais, que sería a presidencia, que é o cargo que desenvolvo eu desde 2014, creo. Desde 2014, sí. A vicepresidencia, que leva neste momento Elsa Quintas, que é abogada, que ademais é que se encarga tamén do Observatorio de Dereitos Lingüísticos e da liña do galego, que está dentro dese proxecto. Celia Armas, que é a secretaria xeral, e Carlos Vieito, que é a persoa que leva as zonas e un pouco a organización territorial da mesa. E logo, a nivel das zonas, tentamos desenvolver nas principais localidades galegas pois un traballo estable, tanto o que pode ser máis concreto de cada localidade como pois o desenvolvemento das campañas nacionais, non? Como pode ser neste caso ou últimamente a que ten a ver coa iniciativa Xabarín, ou hoxe mesmo vai sair unha carta aberta aos Estados da Unión Europea para que voten a favor da oficialidade da lingua galega, non? Entón, imos levando diferentes iniciativas e o que procuramos é que isto teña traslación a todo o territorio do país, non? Que non fique só na cuestión máis mediática. Falamos dentro de un pouquiño, se che parece, de todas estas campañas, manifestos e demais. Contanos un pouco a nivel de intervención, un pouco de colaboración con outros territorios, co Espacio Galeusca, un pouco como foi. Parece que vos vin na web que tiverades un manifesto, que apoyarades un manifesto en Bilbao, non? Polo uso do euskera. Sí, foi, en Bilbo houve unha manifestación este sábado pasado, día 4 de novembro, precisamente contra as inxerencias do Poder Judicial na normalización do euskera, non? Con sentenzas que mesmo atacan legislación que estaba sentada desde hai máis de 30 anos en relación ao euskera. Non é algo particular do euskera, aquí aconteceu algo semellante no 2018 con unha sentenza primeiro do Tribunal Superior de Justicia de Galiza, despois do Tribunal Supremo, tamén reducindo a posibilidade de actuación en relación á lingua dos concellos, non? Naquel caso era en relación á ordenanza municipal de uso do galego no concello de Lugo. Como nós xa tiñamos nisto tamén certa bagaxe, non? Na loita contra isto, daquela houve movilizacións en Lugo que ademais foron absolutamente unánimes, porque ademais a ordenanza tamén fora aprobada por unanimidade da corporación, mesmo movilizacións na Coruña diante do Tribunal Superior de Justicia de Galiza, despois outras accións, non? Contra a sentenza do Tribunal Supremo. Precisamente encargáronnos de Conselúa, que é a principal entidade, é o Consello que une as entidades de defensa euskera, encargáronnos que elaborásemos este manifesto, e na presentación que houve en Bilbo o venres 3 de novembro encargáronnos precisamente a leitura, leuse en euskera, neste caso foi Idurres Isabel a que leu en euskera, e a min tocoume a leitura deste manifesto en español, era para a prensa, non? En todo caso, cun texto que compartimos plenamente, xa non só porque colaborásemos, sino porque nos sentimos totalmente identificados con esa situación de regresión
que hai nesta campaña xudicial moitas veces, non, isto que se está denominando últimamente o partido xudicial, tamén en contra das linguas, non? Teño falado moitas veces co compañeiro e amigo Héctor sobre a cuestión da toponimia. Houve unha, na raíz do que estás comentando, non? Hai unha ofensiva xudicial, política e de todo tipo. Hai tamén unha asociación que é herdeira de aquela famosa Galicia bilingüe, que agora parece que se pasou á versión estatal de Hablamos Español, que, bueno, con moitos memes por medio, se te lembras, Sanjenjos e demais familia, hai moita piada, moita broma sobre o tema. Estamos, bueno, eso, sempre pendientes da cuestión da toponimia. Que che parece a raíz destas campañas tan ofensivas, a deturpación da toponimia dos nosos lugares, da nosa lingua? Porque creo que hai unha campaña tamén a respecto. Si, nos desenvolvimos campañas en relación a isto, e recentemente mesmo nos manifestamos nella da Toxa en relación co foro que ali se desenvolve, que xa non só porque fagan ostentación da deturpación da toponimia, sino porque iso está apoiado directamente por cargos públicos estatais e autonómicos, non? O cal un incumprimento manifesto da legislación e están apoiando que se incumpra precisamente esta legislación, non é que o faga unha persoa particular, senón que se fai con apoio mesmo económico dos poderes públicos, algo moi impresentable, evidentemente. En relación á toponimia, o que trae en conta é que a toponimia é parte xa non só da nosa identidade, non? Ou da nosa memoria, é que cando se ataca a toponimia, o que se ataca é a nosa presenza histórica, non? A presenza continuada da cultura galega e do povo galego, da lingua galega sobre o territorio, non? O que se pretende é eliminar calquera rastro que identifique a presenza dunha cultura determinada, dun povo determinado, do galego, sobre o seu propio territorio. Pero aquí o que hai é unha campaña de borrado da lingua e cultura galega a todos os niveis. Se iso se sentar dentro de 100 anos, a xente pois pensaría como pensa hoxe en relación a moitos casos, non? Que algo sempre foi así, que o galego nunca existiu, que un lugar determinado se chamou sempre dunha maneira diferente a como a denominamos hoxe, non? Nós non queremos que isto aconteza, como non acontece na maior parte dos países normais do mundo, ou que aspiran a ser normais, ou que aspiran a certo nivel de desenvolvemento. É dicir, todo o mundo quere que a súa cultura perviva, coas modificacións oportunas, evidentemente, máis que o rastro que deixou un pobo sobre o seu territorio, que iso permaneza vivo, non? Aquí hai un intento de borrado da memoria, da cultura e da lingua de Galiza. Sí, é máis ou menos como cando admitimos iglesia ou carretera como algo lóxico, digamos que son termos que se introduciron pola influencia do castelán hai 100 anos, e moita xente continúa pensando que non, o normal é dicir iglesia ou carretera. Algo así pasaría tamén cos topónimos, se nos deixamos de lado. Tendo en conta cal é a nosa situación hoxe, sí, non? Que non, con un descoñecemento incrível da nosa historia, cunha cultura oculta, que logo aparece, o mínimo que se rabuñe un pouco, iso emerxe, non? Mais que sigue estando vetada e sigue habendo unha censura sobre nós mesmos, sobre o coñecemento de nós mesmos, que é moi abafante, non? E se iso engadimos o que ten a ver coa toponimia, que é algo que nos identifica, que empregamos todos os días, que é necesario para vivir, non? E mesmo é necesario para cuestións moi básicas do día a día. Non é o mesmo que un indique, non sei, nun paquete postal que vive nun sitio e que vive noutro, non? Pero mesmo a deturpación de toponimia xera problemas en relación a isto, non? Nos temos algunha denuncia, por exemplo, a Niña do Galego, de persoas que indican que a súa vila ou a súa aldea, que se chama de unha maneira determinada, e como non aparece no navegador escrito da maneira correcta, non hai maneira de que chegue o paquete a súa casa, pero que ademais diso perdón, que te interrumpa, ese xusto era o que quería fiar tamén, a cuestión de Google. Hai xente que aínda continúa admitindo que Google pode poñer Xinzo ou Salvatierra e que é o habitual, e que non te leve a Xinzo ou a Salvaterra. É dicir, cando Google ten a obriga de aquí nos entendemos que é unha cuestión
que o Estado ten que aclarar a Google. Non hai, no caso galego, isto que pasa en outros territorios, non? Da dobre denominación, que se admite o nome na lingua do país. Londres, London, non. Non existe, non. Pode ser o caso de Vitoria-Gasteiz, Euskadi, sí, por exemplo, ou outros casos, non? No noso caso non existe, porque a lei desde o ano 83 indica que a única forma oficial é a galega. Por tanto, é a forma que teñen que empregar as administracións públicas, que a cidadanía debe empregar, cando menos para dirixirse a estas administracións ou para ser notificada por estas administracións, etc. Temos ser implicacións na nosa vida normal, non? Google non pode entender que isto é de outra maneira, e concretamente nos entendemos que o Instituto Xeográfico Nacional é quen lle debe advertir a Google de que non pode deturpar alegremente a toponimia galega, non? Nós, por exemplo, observamos que a raíz da campaña que comezou a Mesa o ano pasado sobre isto, sobre os mapas, Apple, por exemplo, xa modificou grande parte dos toponimos que teñen correctos, e hoxe xa podemos ler Xinzo, xa podemos ler o Carballiño ou outras localidades que estaban deturpadas, pero no caso de Google algunha está deturpada a un nivel descoñecido ata agora, non? Coñecíamos ao longo da historia diferentes vagas deturpadoras, non? Felizmente moitas delas sin éxito, parcialmente algunhas pois con certo éxito tamén, mas a pesar de toda a presión que houve para deturpar a toponimia e para borrar a nosa presenza como pobo no noso propio territorio, pois hoxe mantense viva determinada a toponimia galega e a que se emprega, mas Google deturpa a uns niveis absolutamente descoñecidos, non? Do tipo de no lugar que se pode chamar Outeiriño, pois poñerlle o terito, cousas así, cousas moi inseñosas. Isto ben derivado ao mesmo tempo, o argumento de Google é que empregan a Wikipedia, que é unha cousa realmente insultante. O que fai a Wikipedia é redeturpar ou pretender deturpar de novo topónimos que logo non se usan na vida normal por ninguén, pero por ninguén que viva no país, cando menos, non pode haber intencións desde fora, pero non son cousas que partan de dentro do país, veñen habitualmente de fora, e a máis cunha desfachatez que se permiten poñer isto dixe así en castelán oficialmente pois con outro tal nome, non? Isto eu penso que colectivamente non o debemos permitir, mesmo independentemente da lingua que falemos, porque isto é a pegada que deixamos, os nomes dos lugares, a pegada que deixamos sobre o territorio, que non só que deixamos nós, sino que deixaron tamén os nosos antepasados, que deixou a cultura galega e a lingua galega como lingua existente dentro do propio territorio, non? Entón, consentir isto é admitir ou ser cómplices da eliminación paulatina ou agora xa ás veces radical da lingua galega e admitir que se borre todo o noso pasado, toda a nosa memoria colectiva, non? É algo que na medida en que podemos combater debemos facelo. Como está a cuestión, outro manifesto que tamén sacastes, como está a cuestión da dobraxe do galego nas plataformas, algo tan recurrente, tan importante hoxe, a cuestión das plataformas do galego? Iso foi unha loita longa. Agora acabamos de coñecer parte dos acordos de goberno para se finalmente se constitúe o goberno do Estado. Foi unha loita longa que nos levamos, ou desde Galiza tamén hai que dicilo, porque ás veces parece que nos andamos detrás do que fan outros, non adoita ser así, en este caso moito menos. Nos comezáramos coa campaña con iniciativa Xabarín, que propuña isto, entre outras modificacións relativas á compañía de Radio e Televisión de Galiza. Xusto despois da iniciativa Xabarín comezou o debate da lei audiovisual do Estado. Nos propuxemos unha serie de emendas que logo compartimos tamén con outras entidades de defensa das linguas do Estado e que en grande parte melloraron un pouquiño o texto, non como nos quereríamos, e noutra parte conseguimos que a lei engada que a programación para menores de 12 anos debe estar ou se debe garantir que está nas linguas propias de cada territorio, non? As linguas oficiais en cada territorio. Está como está moitas das cousas que acontecen cando se dan pasos a fora da lingua galega, está sin aplicar, non? En teoría, hoxe en día, pola disposición adicional quinta da lei audiovisual, que foi unha das cuestións que nos introducimos nesa legislación, calquera programación infantil para menores de 12 anos debe estar en galego en outras linguas, e non é nada. Concretamente, Clan Televisión, que é a canle pública infantil,
pois a que emite probablemente os dibuixos, os deseños animados que están máis de moda, ou que máis gostan os nenos e nenas, non? Os que logo ven nas súas tablets, ou que logo ven nos teléfonos móviles, todo iso está exclusivamente en español, mesmo moitas veces dispondo de dobraxe a multitude de linguas, non? Mais en galego non está, non hai maneira de verlo en galego. Nos agora, neste último rexurdir da iniciativa Xabarín, pedimos que se cumpra a lei. Noutro tipo de cuestións, como as plataformas, nos pedíamos que todo aquilo que estea dobrado ao castelán tamén estivese dobrado ao galego, que as cotas de financiamento que establece o Estado se distribuísen en función da poboación, non? E en función das linguas tamén. A cotas de financiamento para producións que tamén teñan un aspecto lingüístico, ademais algo que encaixa perfectamente na Directiva Europea sobre audiovisual. Bueno, finalmente aprobouse se non lembro mal, 1,5% para as plataformas privadas e un 2,5% de presenza do galego nas plataformas de televisión públicas. Sería un 2,5% en RTV Play e un 1,5% en A3 Media Player, etc. Non se cumpre tampouco. Agora mesmo non vou errar se digo que un 0% nas privadas e pois aproximadamente un 0,0 algo máis en RTV Play, non? De feito, na plataforma de televisión española hai neste momento só 4 filmes en galego de 200 que dispoñen, e deses 4, 2 non se poden ver en versión original. Son 4 filmes galegos e 2 deles non teñen audio en galego. Non funciona só se pode ver en versión dobrada ao español. Ni siquiera neste caso que non teñas acceso a unha versión dobrada ao galego dun filme que está en español, en inglés, en francés, no que for, é que non podemos acceder á versión original na nosa lingua de algúns filmes, non? Dos 4 que hai. Isto é incrível no século XXI. Non existes. Non existimos. Sí. Non falas da iniciativa Xabarín, nós que somos da xeración Xabarín e vivimos aqueles anos 90 onde, pois Xabarín e a televisión galega pública tiña bastante peso porque había os canles que hai. Hoxe vivimos un panorama totalmente diferente, vos que tamén para os que tendes fillas preadolescentes e demais a situación é ben diferente. Sí, de feito, eu a miña filla pois xa ten 14 e agora pois xa os contidos infantis xa lle quedan moi lonxe, pero cando tiña menos anos, pois eu tiña que me buscar a vida ofrecéndolle contidos audiovisuais buscados por mí mesmo, porque non había oferta na grella televisiva, non? Entonces eu lembrome que tiña unhas CDs daquelas que ainda lle poña no ordenador de Arale e o Dr. Slum, non? E os contidos que lle puñeran iso, non? Eu na miña época, pois afortunadamente sí que tuvemos a sorte de poder acceder a ver contidos, pois por exemplo, todos os que viñan no Xabarín, o Son Goku, o Capitán Planeta, quer dizer, había contido en galego, había simplemente nesa canle, porque xa hai 2 canles e na 2, pois é que non hai posibilidade de poder ofrecer a nenos contido na lingua propia. Avanzamos un pouquiño, como está a cuestión da oficialidade en Europa? Aí hai bastante controversia, a ver se un día conseguimos tamén falar con Ana Miranda, europarlamentaria. Galego sí, galego non, vamos un pouco a remolque do que propón Cataluña, do peso tamén de Euskadi. Galego sí, galego non, ou directamente como fai a europarlamentaria do BNG recurrir a un portugués de mínimos e xa nos chega? Pois a oficialidade do galego sí, evidentemente, por moitos motivos, sin discutir tampouco a unidade lingüística entre o galego e o portugués, pero hai unha serie de implicacións de oficialidade que debemos ter en conta para a nosa vida diaria tamén. É dicir, que este tipo de cousas non son só simbólicas, que o simbolismo é moi importante tamén. Igual que na cuestión do Congreso, é importante que o galego se vexa que existimos, porque se ve que existimos tamén se recoñece implicitamente o noso dereito a existir, que é o que non se recoñece tamén moitas veces. No caso da Unión Europea, igual.
Só que derivada das directivas europeas e de moitos regulamentos europeos, precisamente o recoñecemento e oficialidade do galego pois pode derivar en que iso teña traslación despois á legislación estatal e mesmo autonómica, non? Claro, se vemos, por exemplo, que hai máis de 250 disposicións legais só no ámbito do consumo que obrigan a presenza do español, é dicir, que isto da voluntariedade do español, que o español existe porque sí, é relativo, porque no conxunto son máis de 500 as que obrigan a presenza do español e son no ámbito do consumo 150. Moitas delas derivan de directivas europeas, é dicir, son disposicións que pretenden ou teóricamente pretenden que as persoas consumidoras pois teñan información sobre os produtos que consumen, non? Sobre consecuencias de todo tipo no ámbito da saúde, todo o que ten a ver con aqueles produtos ou información do tipo económica ou legal, etc. Claro, en galego non temos, en galego o único que temos é o dereito a usarmos o galego nas nosas relacións de consumo, mas é un dereito que non ten por que ser correspondido por outra parte. Entón, nos podemos dirixirnos ao banco en galego, mas o banco non ten ninguna obriga a dirixirse a nós en galego. Entón, é un dereito que se non ten reciprocidade non existe, na práctica non se pode exercer. Que posibilidade teño eu podo reclamar un contrato en galego, teño o dereito de facelo, como podería reclamar naquela outra lingua. O meu está recoñecido legalmente, sí, mas o banco non ten obriga de facelo, non? Mesmo nalgún caso existe, por exemplo, nos seguros, existe o dereito a termos as pólizas en galego e non se cumpre en ningún caso, ou prácticamente en ningún caso. Hai que reclamar moito a compañía de seguros para conseguir o contrato en galego, non? Isto a pesar de que todos asinamos unha póliza onde hai un artigo, que se non lembro mal é o 10, que aparecen todas as pólizas onde di que temos dereito a dispor dese documento na lingua que solicitemos, non? Isto non se cumpre. Sí. Claro, mudaría isto, ou polo menos a forza para reclamalo sería moito maior se o galego fose lingua oficial na Unión Europea, non? Comentábamos antes o caso da lei audiovisual. A Directiva Europea xa obriga uns mínimos de disposición das linguas nos produtos audiovisuais, non? Nas plataformas das linguas dos estados. Se o galego fose lingua oficial da Unión Europea, a reclamación que nos tivemos que facer desde o comezo, como se iso non existise ou iso non tivese que dar xa lugar inicialmente a unha interpretación de que o galego tamén debía estar, toda esa luta que levamos sería moito máis sinxela, porque parte da argumentación e do esforzo de convencemento xa estaría implícito na propia consideración do galego como lingua oficial da Unión Europea, non? Logo, que efectivamente está dentro do sistema lingüístico galego-portugués, iso sin dubidalo. A prova é que Ana Miranda no Parlamento Europeo se dirixe en moitas ocasións en portugués ao pleno ou en alguna comisión e non hai ningún problema. Iso en todo caso sería un argumento a favor do galego tamén para oficialidade, cando o que se coloca en riba da mesa agora mesmo é o custe que poden ter a traducción a todas as linguas. No noso caso, unha parte esa traducción, cando menos na oral, probablemente estaría máis solucionado. Outra cousa é, que exista outra norma para esa variante lingüística, pero esos son problemas de outro tipo. En todo caso, non debería haber ningún problema para que, debería ser así, saberemos o día 15 de novembro. Nos hoxe lanzaremos esta carta aberta aos Estados da Unión Europea, que enviaremos tamén a través de David Hicks, que é o secretario xeral de ELEN, que é a Organización Europea na que estamos integrados, que lle dirixirá tamén aos ministros de exteriores da Unión Europea. Esperamos que se recoñeza, primeiro, que o pobo galego existe, que ten lingua propia e que temos dereito, como calquera outro pobo, a vivirmos a nosa lingua, non? E que iso é moi difícil hoxe se a entidade na que está integrado o Estado non recoñece tamén iso na súa... Se o galego non oficial tamén na Unión Europea, a oficialidade práctica, que xa é moi limitada no territorio galego, estaría máis limitada aínda, porque hoxe, queiramos ou non, moitas das cuestións que regulan a nosa vida diaria están condicionadas por legislación europea, ni máis ni menos, non? Entón, se esa situación existe, o lógico é que o galego sexa oficial a todos os efectos e en todo o territorio galego, e iso está limitado se non se recoñece tamén na legislación europea. Sí, abríamos o programa falando decía Pousada de Galicia bilingüe no 2008, que impoñer o coñecemento dunha lingua é unha aberración. Vemos que
unha lingua pode ser un dereito simplemente, que non é pouco, e outra, sin embargo, é un deber, non? Iso, claro, a Constitución española fala do deber de coñecemento do español por todos os cidadáns do Estado, e a única lingua que se refire, mesmo ás veces hai unha certas discusións, non? Sobre o reconhecemento das outras linguas, pero convención explícita só hai unha lingua que é o español, non? Todos os españoles teñen o deber teñen o dereito de usala e o deber de coñecela. Entón, xa para comezar, no marco xurídico actual hai unha lingua a que se lle dá unha situación que as demais non teñen. Mesmo na Lei de Armonización Lingüística que se aprobou no 83, presentouse pola delegación do goberno naquele momento un recurso de constitucionalidade contra o artigo 1 que falaba tamén de equiparar iso con respecto ao español e garantir o deber de coñecemento en Galiza. Iso constitucional avalouno, retirouse esa mención ao deber de coñecemento da Lei de Normalización Lingüística. Claro, que consecuencias ten isto? Pois ten moitas, ainda que nos pareza que non. Evidentemente a ninguén obrigan a coñecer unha lingua ou outra, non? Mais si que o Estado ten que garantir que pon todos os medios para ese deber de coñecemento, para fornecer ese deber de coñecemento, sobre todo no que ten a ver coa función pública, non? Todos os funcionarios do Estado, todos os traballadores públicos teñen o deber de coñecer o español. En cambio vemos como en ámbitos como a sanidade, por exemplo, cada vez se requiren menos coñecemento do galego os traballadores da sanidade, non? O galego agora mesmo no ámbito da sanidade é considerado un mérito, mas non hai obrigatoriedade de coñecer o galego, si o español. Ás veces empréganse por ese tipo de colectivos de extrema dereita argumentos do tipo de se ven un cirurxián premio Nobel de non sei onde que non sabe galego, como te vas quedar sin ese cirurxián? Pois o primeiro que se obriga a ese cirurxián é que saiba español. Iso en calquera convocatoria de emprego pública, senón, claro, se o sistema enténdese que calquera cidadán do Estado español que aprobou o bacharelato coñece español, porque o Estado puxo os medios para que coñeza e chegou a ter o título de bacharelato. Se unha persoa non é cidadán do Estado español ten que facer unha proba de español, pero isto na sanidade, na administración, na Garda Civil ou na infantería de Mariña, onde sexa. Isto é así. Co galego non. O galego pode puntuar no caso dos Sergas como mérito ou ser un requisito para outro, pero claro, aí é onde entra precisamente ese deber de coñecemento, non? O galego pode estar a disposición ou non, según como pero o español, a propia Constitución establece iso, non hai dúbida ninguna. O lógico é que se somos cidadáns ao mesmo nivel se nos garantan e falamos unha lingua ao mesmo nivel, estén establecidos os mesmos dereitos e os mesmos deberes, sin máis. Moi ben, continuamos en breve co programa, que a segunda parte vamos falar de dereitos lingüísticos, vamos falar da liña do galego e de Queremos Galego, e precisamente como Queremos Galego, como tamén nos vai comentar Marcos algunha propostiña máis e algunha iniciativa respecto de Queremos Galego, escoitamos a Pablo Díaz, esta música do 2016, Queremos Galego, e continuamos agora. Queremos galego na terra e no ceo, queremos galego na beira do mar, queremos galego na terra e no ceo, queremos galego xa. O galego dos avós ten que nos chegar a nós, xo coidamos, xo falamos, a durar outros 1000 anos. Queremos galego na terra e no ceo, queremos galego na beira do mar, queremos galego na terra e no ceo, queremos galego xa. Mais galego máis queremos, canto máis o coñecemos. Ti falas a nosa fala nunca cala. Queremos galego na terra e no ceo, queremos galego na beira do mar, queremos galego na terra e no ceo, queremos galego xa.
queremos galego na terra e no ceo, queremos galego na beira do mar, queremos galego na terra e no ceo, queremos galego xa. A nosa lingua viaxou moito, foi a Brasil antes ao Porto, tamén en África xente fala, a nosa fala nunca cala. Queremos galego na terra e no ceo, queremos galego na beira do mar, queremos galego na terra e no ceo, queremos galego xa. Queremos galego na terra e no ceo, queremos galego na beira do mar, queremos galego na terra e no ceo, queremos galego xa. Queremos galego xa. Queremos galego xa. Seguimos aquí no Galiportus con Héctor, con Marcos Maceira, comigo que son Germán. Falamos de dereitos lingüísticos, estamos falando da Mesa pola Normalización Lingüística e tamén de moitas cousiñas relacionadas. Como digo, toca agora falar dun apartado importante como é a liña do galego. Que ven sendo a liña do galego, Marcos? Bueno, é un servizo público que ofrece a Mesa pola Normalización Lingüística, que é o único desas características que hai en Galicia neste momento. Por desgraza, é a única maneira que ten a cidadanía de denunciar vulneracións de dereitos lingüísticos, aínda que tamén temos un apartado tanto de parabéns a empresas ou institucións que se destacan polo uso do galego, non a calquera que usa o galego, como fundamentalmente as consultas que pode ter calquera cidadán ou cidadá sobre o uso do galego en calquera ámbito da súa vida, non? Nos tentamos resolver todo iso, tanto as queixas, notificar os parabéns a quen o mereza e atender as consultas que haxe sobre diferentes aspectos, non? Naceu no ano 2008 e conta hoxe cunha aplicación móvil onde se pode tirar unha foto. É algo que iremos mellorando tamén co tempo, pero tamén temos o correo electrónico o 981563885 que está sempre aberto a atender calquera queixa ou calquera consulta, non? Sí, unha queixa. Sí, eu quixera saber como é o proceder por parte da mesa ou da liña do galego neste caso, cando unha persoa bota a mão da aplicación para denunciar cualquier vulneración lingüística, documenta esa vulneración, manda, non por medio da aplicación da liña do galego, chega vos a vos. Que facedes vos cando vos chega a denuncia por parte do... Claro, nos dirixímonos, no caso a administración, a empresa, a entidade que sexa que recibe a queixa, notificándolle que iso aconteceu, no caso que corresponda, informándoa sobre o incumprimento da legislación, se hai, non? Pois en relación a toponimia, por exemplo, non? Ou sobre outro aspecto. Notificamos iso tamén, e ao mesmo tempo actuamos paralelamente notificándolle a Valedora do Pobo no caso de que sexa algún tipo de infracción de dereitos máis fundamentais, e a Secretaría Xeral de Política Lingüística, e logo a partir de aí imos facendo seguimento. Se recibimos resposta, pois xa fica no programa que temos, non é como corrixido, como solucionado, e se non recibimos, insistimos para que iso se garanta, non? Segundo a Valedora do Pobo, eu non teño agora mesmo o dato, ela falaba de que o 70% dos casos que chegan a ela, notificados por nós, rematan por ser resoltos, non? Claro, o problema é que en relación aos dereitos lingüísticos hai algúns que están asentados, que ten que ser así, e xa está. Non pode unha persoa, por exemplo, nun establecemento comercial botala fora porque fale galego, ou non poden, como ten acontecido en alguna ocasión, unha persoa que está na autoestrada que lle acaba de romper o coche, que o guindastre non lle vaya porque quen atende o teléfono di que en galego non atende, non? Hai cousas que poden levar mesmo a abrir procedementos judiciais, non? Temos algún poucos, porque procuramos inicialmente facer todo, digamos, polas boas, non? E logo, no caso de algunhas administracións, o nivel de resposta a nós pois é menor, noutras
solucionase inmediatamente. Bueno, iso xa depende. Nós o que nos encargamos é de todo o trámite desa queixa, do seguimento e de, sobre todo, non deixar desamparada a ninguén por sufrir unha vulneración de dereitos lingüísticos, non? Claro, non podemos solucionar todo porque somos unha entidade social, mas tentamos facelo na medida do posible, e logo, para solucionarlo, pois iso, contactamos directamente, tentamos que se solucione, ou recorremos a outro tipo de, pues, a vía judicial, ou ás veces a movilización, non? Como ten acontecido en algún caso tamén. Sí, porque pode haber casos nos que, por exemplo, que en vulneros de dereitos sexa a propia administración e de alguna forma recibe algún tipo de multa se acaso non rectifica ou... Esa capacidade non a temos, nós non podemos decidir se se multa a alguén ou non. O problema é que en relación á falta de uso do galego non hai tampouco moitos mecanismos para reclamar iso. Claro, cando nos denunciamos que o galego non é realmente oficial en territorio galego, pois tamén nos referimos a ese tipo de cousas, non? Por exemplo, no ámbito do consumo, se unha empresa non dá un servizo en castelán, inmediatamente actuarían pois, diferentes organismos do Estado procurando que o faga, e mesmo con recurso a penalizacións, non? Se fose necesario. No caso do galego non temos maneira de conseguilo, non? Nada máis que coa presión que a propia sociedade fai para que pasamos, por exemplo, en relación a unha compañía de seguros con cuestións graves, non? Mesmo con clientes que querían usar o galego, pois en algún caso teníamos que chegar a vía judicial para que iso, para que ese dereito se recoñecese por esa vía, non? Claro, nós temos que empregar as ferramentas que temos a man e non sempre son as que nos quereríamos, mas tentamos facelas. Outras veces, pola movilización. Estou lembrando agora un caso de hai uns anos nunha escola infantil onde, finalmente, ademais, despediron a unha mestra por ensinar cancións en galego aos nenos. Bueno, a parte da vía judicial, que finalmente, efectivamente, conseguiu o despido nas condicións determinadas, unha mobilización que mesmo motivou que moitos paisenais retirasen os nenos desta escola, non? E claro, non se pode, unha institución educativa non pode educar aos nenos e nenas na discriminación lingüística, en na marxinación, en na exclusión dunha realidade que é a lingüística neste país, non? Que tipos de queixas vos chegan, Marcos? Estás xa comentando algún? Fundamentalmente as que máis chegan son a administración. Isto nos pensamos que porque a xente entende que a administración ten máis obrigas en relación á lingua. Probablemente se todo o mundo soubese que tamén no ámbito da empresa privada as empresas tamén teñen obrigas, aí aumentaría o número de queixas, pero a xente entende, isto está ben por unha parte, non? Que a administración ten unhas obrigas que debe cumprir. Entón, neste sentido, a administración pública que máis queixa recibe con moita diferenza. Dentro diso, é os Sergas a que máis queixas ten, e é algo tamén que se explica porque é un dos servizos que temos que empregar con máis habitualmente, non? É unha necesidade. É dicir, ao mellor hai servizos que non empregas nunca do conxunto da administración galega, mas o servizo sanitario sí que... E aí, por desgraza, cada vez notamos que hai maior exclusión do galego, non? Xa non son na sinaléctica ou en notificacións que se fan, sino en cousas tan básicas como os consentimentos informados por operacións. Isto é algo que mesmo por legislación internacional se debe fornecer, que a información que che dan sobre unha operación na lingua que solicita o doente, non? A doente. Porque independentemente da tua nacionalidade ou do que sexa, tes que saber o que vai acontecer. Isto, estes consentimentos informados, pois podes encontrarlos nos Sergas en árabe, podes encontrarlos en chinés, podes encontrarlos en español, que é máis obrigatorio, mas non en galego. E nós temos moitas queixas en relación a isto, non? Mesmo con operacións con certa gravidade. Claro, de paso que se vulnera o dereito ao uso do galego, vulnérase o dereito á saúde, non? Porque se alguén reclama que ese consentimento informado tenlo en galego, poder asinalo en galego, se tardan 2 días, 3 días, 4 días, unha semana, iso, entre unhas operacións, pode ser unha cuestión de urxencia, non? Lembro agora pois o caso dunha persoa que xa informara de que quería o consentimento informado en galego,
que era, bueno, pois, para un parto, e cando chegou o momento do parto non o tiña, e preferiu esperar un pouco máis, claro, ata que xa non puido ser, e ao final acaba asesinando en español. Isto son coaccións, e son coaccións que son inadmisibles nunha sociedade democrática. Non che poden obrigar a facer algo en castelán só porque lle dá gana a alguén que ten, digamos, a tixola polo mango, non? Isto non é admisible, é unha coacción, bueno, pois xa non, evidentemente innecesaria, pero é unha brutalidade contra a lingua moi forte, non? Ao final considerase a lingua, o uso dunha lingua determinada, como un capricho que corrixen por vías que non son democráticas e que forzan, ademais, moitas veces situacións. Non sempre podemos, desde logo, no caso galego, non sempre podemos escoller a lingua. Isto xa na nosa vida normal, desde que nos erguemos até que nos citamos. Non sempre podemos facer. E moitas veces, mesmo en casos extremos, se nos obriga, porque senón non se nos dá un servizo determinado, a facelo en español, non? O conocimiento informado, pois algo que pode ser, en algúns casos, moi grave, mas é o mesmo caso que falábamos dos seguros, ou en moitos servizos que hoxe son necesarios por vía telefónica ou por vía directa, pero que precisas algo, non sei, nas notarías, que un espazo onde tamén se vulneran moitos destes dereitos, non? A mí mesmo ten-me acontecido problemas en notarías. Claro, se un vai pedir unha hipoteca, lle fai falta ter inmediatamente un papel do notario, esperar a que o notaria traduza ou faga o que xa tiña que facer inmediatamente ao mesmo tempo que se fai en español. Iso pode supor pois outro tipo de problemas co banco, ou mesmo, non sei, pasou agora recentemente en algún caso, pois que suben o tipo de xuro no tempo que estás esperando claro, bueno, son prexuizos. Claro, non podemos pretender que as persoas que falamos galego, queremos vivir en galego, estar todo o día con a espada na man, non? Por iso, de alguma maneira, existe a mesa tamén, ou a mesa vela por estes dereitos lingüísticos, aínda que non sempre é posible solucionar todo, porque hai un marco xurídico, un marco político que non atende a esta realidade e que non dá solucións tamén para esta realidade. É unha loita continua desde que te ergues ata que te deitas, non? A un pouco a espada que comentas. Que podemos ou que se pode facer ante mensaxes galegófobas nas redes? Ten o liño do galego algunha marxe de actuación? Estamos agora precisamente planexando unha serie de cousas contra isto, pero eu penso que hai que contestar a calquera agresión, claro, evidentemente contestar con formas civilizadas, porque nós temos formas civilizadas que os enemigos do galego non teñen e históricamente non tiveron, sempre pregaron con bastante frecuencia a violencia en contra do galego tamén, non? Pois disto fala, por exemplo, o libro negro da lingua galega de Carlos Callón, non? Non temos que recorrer a iso, mas si contestar, sobre todo no que ten a ver con isto das fake news, tamén para aclarar que moito que se di sobre o galego é sinxelamente mentira, non? O caso que comentábamos antes de se un cirurxán premio Nobel pode operar aquí ou non se non sabe galego. Claro, bueno, hai unha realidade que a xente terá que saber, non? O que non pode operar se non sabe castelán. Se non sabe galego, aquela pode facer o que queira. Se non sabe castelán, non. Bueno, hai que contestar a estas cuestións, non? Bueno, e facerlo ben. Que lle decimos ás persoas que se preguntan, vale para algo queixarse? Bueno, valer vale, aínda que non sempre ten solución inmediatamente. A non se nos gustaría, no, que falábamos antes das multas, claro, bueno, unha cosa como deben ser as cousas e outra como son, pero vale, bueno, porque pouco a pouco se van modificando certas cousas, non? Comentábamos antes tamén de Apple, se non nos chegamos a queixar, se non chegamos a coller unha serie de sinaturas, a mover un pouco isto, Apple seguiría hoxe deturpando a toponimia galega como facía hai un ano, non? Ainda que hoxe mantén algún topónimo errado, por exemplo, víamos hai pouco Villa García, bueno. Ou a Cañiza, mismamente, que está tan extendido. Claro, realmente teria que ser a Cañiza. Claro, sí. Pero claro, pero se non nos movemos, non hai maneira de por isto de evidencia. Muitas veces xógase connosco tamén pola invisibilidade que teñen se non se fala da lingua e se non se visibiliza a lingua, non hai maneira de corregir absolutamente nada, non? Logo, mesmo as campañas máis galegófobas que hubo pois, nos últimos 10 ou 15 anos
tiveron que modularse, non? Dicir, xa hoxe mesmo na Xunta non falan tan abertamente contra o galego como falaban cando estaban na oposición hai uns anos, non? Teñen que modular. Bueno, iso son cousas que imos conseguindo pouco a pouco pola acción da sociedade. Desde logo, se non actuamos, non correximos absolutamente nada. E logo, eu tamén penso que asociarse á mesa ven para contribuir co traballo que desenvolvemos, ven para axudar tamén económicamente. É importante porque, bueno, pois para ben ou para mal, somos a única entidade que está hoxe en día preocupada destas cuestións, non? De que podemos vivir en galego plenamente as 24 horas do día, con todos os límites que teñamos, con todas as dificultades, con todos os erros que tamén podemos ter, pero somos a única entidade que o fai. E, desde logo, se non existísemos, a situación sería muitísimo peor do que xa, se ser boa, que non o é. Desde logo, se non hoxe a mobilización toda que hai en xeral do povo galego, hoxe, pois, todo sería muitísimo peor, non? Mesmo porque obrigamos, ás veces, aos poderes públicos a manter unha posición determinada que non a manterían se non estiésemos facendo a presión que facemos, non? Non sei se trouxeches ou che pasaron ou che transmitiron algunha das queixas máis recentes referentes á liña do galego. Non sei se hai algún exemplo que nos poidas contar que che sorprendera especialmente. Que dixeras, pero como pode ser? Bueno, hai un caso recente que ainda está precisamente na vía judicial, foi na pandemia, un cidadán que foi convocado para vacinarse e pediu o entrar no centro de saúde xa atendido en galego. Como é o seu dereito, que está reconhecido na lei de normalización lingüística. Bueno, a resposta que lle deron foi chamar a policía denunciarlo por interrumpir a circulación normal da fileira que había nese momento para a vacinación, non? Bueno, non contentos con iso, efectivamente foi policía local, informouno de que non tiña ningún dereito a falar galego, que se falaban español, tiña que el falar español, porque a lingua oficial do Estado non sei canto. Isto é policía. Non é que o diga un que pasaba por ali tomando un viño. Claro, a policía, que en teoría está para velar polos dereitos da cidadanía, e que o informa dunha situación determinada, non? Bueno, isto, a policía non contenta con isto, notifica yo a delegación do goberno que o multa, non? Entón chega yo primeiro a unha persoa máis de idade, non? Chega yo un aviso de que pode ter unha sanción entre, non lembro que era o mínimo, e 300.000. Entón o primeiro que leva é un susto grande. E o motivo da multa, perdón, cal era? Era obstaculizar a orde pública e ademais dicirlle os pretender discutir, non? Ou, sí. Bueno, era a aplicación alteración do orde. No, e logo enfrontarse a autoridade, non? Por dicirlle que non tiña razón a policía nesa interpretación da lei. Bueno, isto está agora está na xustiza. Decidirá a xustiza. Evidentemente, claro, esta persoa se repuxo é porque para comezar vulneraban un dereito que coñecía e que tiña dereito ademais a ser perfectamente atendido en galego, non? Como temos todos dentro do noso país. Claro, outra cousa que se corresponda non ese dereito, pero desde logo, a policía non pode ser que informe a ninguén de que non ten dereito a usar o galego. O sea, que descoñece os dereitos a propia policía. Claro, bueno, pero que isto é do día a día, non? Bueno, logo hai cousas que xa van máis alá de casos concretos da liña do galego, non? Por exemplo, que isto se descoñece, nós dicímolo sempre nos informes que mandamos ao Consello de Europa, pero sigue, cada ano a Xunta de Galiza asina un convenio co Ministerio de Defensa para os incendios, non? Para apagar os lumes no verán. Bueno, pois aí hai un artigo permanentemente desde hai anos que di que ninguén se pode dirixir en galego ao exército, que a lingua, entón, claro, poñamos na situación, hai outras que podría citar aquí tamén, na situación de que está ardendo un monte e un veciño que ir a avisar a policía. O que acontecerá no 90% dos casos é que o fan en galego. É máis nunha situación extrema onde non estás para andar pensando en que lingua fan. Xa non me hache Marcos tres poderes fáticos importantes, non? A xudicatura, a policía e o exército. Pois sí. Da policía temos casos, non? Algún concreto, un viciño, penso que, se non lembro mal, era en Gondomar, que chama a policía, a Garda Civil, porque asaltaron a súa casa, e o primeiro que lle din é que non pode presentar a denuncia en galego. Que non vai ser atendido na Garda Civil, senón isto xa hai anos, non? Ou casos semellantes, por exemplo, na Policía Nacional en Ferrol. Bueno,
Poderíamos citar bueno, daba para facer un segundo libro de negro de lingua galega que lo verá seguramente, bueno, que lo verá seguramente, pero con casos gravísimos que acontecen a cidadáns só por facer algo que debería ser normalísimo na súa vida, que falar galego, non? E que é impedido moitas veces por empresas privadas, pero moitas outras tamén por poderes públicos que en teoría deben facer o contrario do que fan. E isto, aquí non hai sanción de ningún tipo contra o que ataca unha persoa por falar galego. Iso, claro, iso ten que ver con o liño do galego, porque, claro, nos queixámonos, ás veces non todo o que pretendemos que se soluciona, non? Hai unha parte, pues, claro, eu coicía antes, pero polo menos o servizo nos dámolo gratuitamente, tentamos que existan as mellores condicións, probablemente pois faría falta tamén máis persoal para atendelo, porque cada caso que se abre un expediente, o que nós deberíamos facer máis seguimento seguramente, non sempre temos disposición, porque o ano pasado, no 2022, atendemos sobre 1100 casos. Claro, e atender 1100 casos cunha persoa media que temos para isto é pouco complicada, porque tamén é certo que para todo o mundo o seu caso é moi importante, para nós tamén o é, pero dentro diso hai algúns que nos levan máis tempo porque implican, como falaba antes, pois actuacións judiciais, non? Ou pola nosa parte, ou legais, que implican, bueno, pois máis esforzo, porque vulneran dereitos que xa non son só desa persoa, senón do conxunto, non? Que poden afectar despois o conxunto se permitimos que iso continue. Entón, ás veces temos que modular a que dedicamos máis enerxía, menos, e, bueno, temos que, faríanos falta ter máis, bueno, pero iso depende dos recursos que tentamos que sexan máis, pero non sempre son os que nos quixéramos, non? Eu estou indo este programa, Marcos, digo, teñen toda a razón do mundo, acabo de sufrir un atropelo, acaban de abusar dos meus dereitos lingüísticos, acaban de un pouco de violarme a nivel lingüístico, e quero transmitir unha queixa. Como fago? A mesa... Temos, porque queres poder ir a liña do galego con NH, liña do galego @mesa.gal, o teléfono 981 563885, ou tanto para Android como para iOS hai unha aplicación móvil que se busca liña do galego. Perfecto. E aí está, por esas tres vías, ou nas redes sociais, está tanto Twitter, a mesa NL da mesa, como de liña do galego tamén, ou Facebook, Instagram, por calquera vía, nos atendemos inmediatamente iso. Falabas dos poderes fácticos, e imos ir xa camiñando cara ao final deste programón. Como é a relación da mesa ca Xunta? Non vou dicir inexistente, e sobre todo con política lingüística. Non temos ningún tipo nin de acordo, nin de convenio, nin artellado ningún mecanismo de colaboración. E logo, evidentemente, para algunhas cuestións, como se comentaba antes da liña do galego, pois temos que comunicarnos, porque, queiramos ou non, é quen ten as competencias para en materia lingüística, mais evidentemente a nosa relación é de discrepancia absoluta ou prácticamente absoluta en todo o que ten a ver con política lingüística da Xunta, non? Que non se centra en garantir a disposición de galego en todos os ámbitos, mais ben centrase no contrario, e nomeadamente no ámbito da sanidade, falábamos antes, de educación, non? Hoxe xa non é que haxa un decreto contra o galego no ensino, e que mesmo ese dereito nos mínimos que ten incúmprese a través, por exemplo, de plataformas como Disgal, non? Que non fornecen materiais didácticos en galego, mesmo en materias onde o uso do galego é obrigado. Entón, esta situación que temos hoxe é un exemplo, non? Poderíamos citar outros moitos. O uso continuado do español por parte do presidente da Xunta, que é unha cousa que comezou Feixóo, sobre todo despois da pandemia, agora está máis normalizado. O uso do español por cargos públicos desde direccións xerais, claro, isto cando a Xunta é quen ten a obriga legal de promover o galego. É dicir, non é que sexa unha opción voluntaria de cada un dos directores xerais, os secretarios xerais ou o presidente da Xunta, é que a súa obriga estatutaria é a de promover a lingua galega. Xa me dirán como se promove a lingua galega se non son capaces nin de usala, non? O cal tamén fala do que se identifican co país. En relación co que dicías tú no ámbito educativo, queria facer unha pregunta. Todos aqueles institutos, colexios que teñen
aprobado un proxecto un proxecto lingüístico, evidentemente teñen a obriga de polo en práctica. Se eso non se fixera, porque eu teño constancia de que certos centros públicos, xa non digo privados, senón públicos, en certos centros públicos non se fai, como é a maneira de actuar nestes casos? Nos xa estamos facendo relación a algún centro que nos chegou queixa a través do niño galego. Bueno, son estes casos que mellor precisan tamén máis que nos implican máis, non? Que pois outros que mellor é máis mecánico, non sei, unha denuncia de toponimia ás veces é só notificar a administración e corrixe inmediatamente. Nestes casos precisa algo máis. Pero sí, vamos, é obrigatorio que cumpran co proxecto lingüístico de centro. Non estamos con algún caso, bueno, que se notifica a inspección, bueno, primeiro a dirección do centro, para que teña coñecemento de que hai malestar con iso, non? E a propia inspección educativa. Logo, claro, aí xa que actúen, ainda tendo obriga ou non actúen. Nós agora estamos a raíz dunha xornada que tivemos en Allariz precisamente o ano pasado. Vai sair sair agora xa o material todo tamén de Familias polo Galego, o que creemos que é fundamental a parte da, digamos, a denuncia burocrática, que as familias se organicen tamén para defender isto, non? Porque ás veces son casos, nos coñecemos un caso recente onde unha profesora dixo na aula pensando que non ia ter oposición, porque ás veces actúase cun nivel de impunidade pensando que isto é xeralizado no conxunto. Dicía que la ia dar a aula en español e que o libro de texto estaba en galego porque era obrigatorio, pero que animaba ao alumnado a queixarse a xunta de que o libro de texto, isto non o conseguiu, non? Hai situacións, ás veces parecenos que estamos moi mal, non? Pero a xente reponse a iso, non? Mesmo en ambientes onde maioritariamente pode haber que sexa maioritariamente castelanfalantes, pero ainda dentro diso a xente non renega da súa lingua, e mesmo a pais e nais gustalles ou queren que os seus fillos coñezan o galego. Tamén se decatan de que é moi difícil coa situación no ensino, coa situación audiovisual, que é algo moi complicado, non? Pero, para responder así sinxelamente, dirixirse a nós sería... sí, evidentemente. E pensas que dentro da propia dirección do centro deberase, non digo facer de vixiantes, estar constantemente aí con lupa a ver se cumpre ou non, ou sí, pero o que digo é que desde a propia dirección dun centro público de ensino sí se deberá estar máis en riba de que se cumpra a normativa para velar, porque... A ver, eu penso que en xeral sí que se está, en xeral. Logo, hai casos onde, pois, efectivamente isto acontece, e son casos con nivel de impunidade tamén alto, non? É certo que non podemos converter os centros de ensino seguramente en lugares de vigilancia de todo o mundo, é dicir, isto é imposible, non sei se, presenta moitas dificultades, pero todo o mundo ten que ser consciente de que calquera documento que sae do centro, que está aprobado polos órganos do centro, polo claustro, polo consello escolar, por inspección educativa, é para ser cumprido. Non é, claro, porque isto cando acontece precisamente do lado onde menos acontece, que é do lado máis favorável ao galego, actúa inmediatamente, aí non hai dúbida, non? Claro, e ademais a lingua en teoría, a lingua da administración educativa é o galego, non? Dicir que isto afecta non só a lingua das aulas, senón a moitas outras cousas que non sempre se cumpren, é certo, pero que, e evidentemente a dirección, nos neste caso, porque xa temos algún caso, dirixímonos á dirección do centro, á inspección educativa, para que corrixan isto. Ás veces se consigue, afortunadamente, como no caso que comentaba agora, non? Corrixiuse e esta persoa deixou de actuar así. Noutros, pois, iso, se houvese máis consciencia tamén por parte das familias e máis organización, non? Sobre todo organización, porque ás veces un queixase, que se sea o profesor ou profesora ou dirección do centro, a quen for, outro tamén, mas non hai, iso non está aglutinado ao redor de nada, non? Entón son queixas individuais que logo cando collen tanta forza como cando collen corpo adquiren máis forza e entón consiguen cambios, non? Niso no que estamos nos agora tamén, nese ámbito das familias, non só para o ensino, tamén para a cuestión do audiovisual ou outras cuestións que son actividades extraescolares, non? Que ás veces reclaman moitos centros, e é certo que hai que facelo, mas tamén hai moitos concellos que ofrecen actividades extraescolares
onde non hai palabra de galego, non? E ás veces o argumento é, pode haber argumentos peregrinos, como hai sempre relación ao galego, non? É que, pero hai obrigas que hai que atender tamén, non? É que ten todo o mundo. O galego, Marcos, aí recentemente vimos unha tremenda noticia, un tremendo dato, que xa baixa dese 50%, non sabemos moi ben porcentaxe arriba, porcentaxe abaixo, pero o certo é que xa comeza a haber problemas para que sexa lingua maioritaria. De feito, parece que xa comeza a ser lingua minoritaria dentro do propio país. Cal é o futuro desde a mesa, como vedes a cousa para os próximos 20 anos? O primeiro, sobre este estudo que é do INE, do Instituto Nacional de Estadística, poñelo un pouco en dúbida, entre outras cousas porque se sumamos a porcentaxe de xente que fala só castelán e fala só galego, as sumas desses dos datos danos o 120 e pico % da poboación, ou seja, xa é pouco fiable. É un estudo que está feito sobre todo para falar de linguas que non son propias do territorio do Estado español, porque aí efectivamente unha persoa pode falar árabe e falar español claro, pois entón aí non está feito atendendo a realidade galega. Iso penso que está moito mellor feito os estudos do IGE, que aínda non dixeron que fose, digo, porque este mesmo estudo do INE hai 4 anos, 5 anos, dicía o mesmo, que por primeira vez o galego era minoritario na sociedade galega, e agora resulta que outra vez, por primeira vez, por segunda vez, por segunda primeira vez o galego. Entón, podese discutir moitas cousas. Isto non quere dicir que realmente a presenza, ainda sexa cal fora a lingua habitual, a presenza da lingua galega na sociedade galega é minoritaria, pero isto non é de agora. Isto é desde hai dúcias de anos, por non dicir séculos, non? Porque independentemente do que nos falemos, cal é a lingua maioritaria da administración. Hoxe non se poden facer actuacións, por exemplo, no SEPE, non? Algo que, por desgraza, para moita xente ten que acudir aos servizos de emprego, non sei, para cobrar o paro. En aquele momento non pode facer nada en galego. Na Seguridade Social, en Facenda hai moitos impostos e moitos impresos que non se poden facer, ou atención, que non se pode facer en galego. Non é fácil recibir unha multa en galego, digo, xa incluso no que nos afecta a nos negativamente, non? A hora de morrer. A hora de morrer, xa non falamos de vivir, que iso, claro. Entón, aí a presenza do galego é minoritaria. Se seguimos audiovisual, a presenza do galego é minoritaria. No mundo da xudicatura. Na xudicatura xa non é minoritaria, é inexistente, porque pois andan un 0,8% de expedientes tramitados en galego. 0,8%, xa podemos poñer un 1% para redondear, pero non estaríamos dicendo a verdade, non? Entón, claro, desa situación, que podemos esperar que aconteza na sociedade, non? Ao final, querer vivir en galego conscientemente pois implica unha serie de cousas que non, que poden levar mesmo a frustración, non? É perfectamente comprensible. O deseável é que non, é que todo o mundo pois se organice, que todo o mundo combata iso e facelo con pois que se vexa tamén corpo social, pero esa situación ven derivada de algo, que o galego xa minoritario e non da agora na maior parte dos ámbitos da nosa vida, non porque o uso social sexa un ou outro, non? O caso da xustiza, se o IGE fala do 50% e o INE un pouco menos, pero de persoas que falan habitualmente galego, moi maioritariamente galego na súa vida, como se entende que a xustiza só use no 0,8%? E que só usan os servizos a xustiza as persoas que falan castelán? Ou os que falan galego non teñen xa posibilidade de acceso? Claro, non se corresponde con nada a realidade, pero que o mesmo dato, que uso do galego hai na radio, ou no xornal, ou na televisión, ou podemos decir calquera cousa, correspóndese con ese uso social maioritario que anda pola metade, non se corresponde con nada. Entón, as consecuencias que por onde hai que ver as cousas son esas. Pero tamén hai datos para a esperanza, que eu penso precisamente no estudo do IGE. É un dato que parece que só collemos nós, o mellor porque tamén buscamos esperanza, non? Pero é o do número de persoas que escriben sempre en galego. Para nós iso é moi relevante porque indica un acto consciente. Non é que fale galego porque é a lingua que fala na súa casa, fala e logo muda cando vai a un sitio, muda cando vai a outro, non? O acto de escribir en galego sempre indica consciencia, entre outras cousas porque non sempre é posible facer isto, non? No caso de Facenda, por exemplo, ou
nas notarías, decir, bueno, son actos que onde ti mostras a vontade de que calquera cousa que saia de ti estea en galego, e ese dato está mellorando, un dato que vai e leva nos estudos do IGE vai mellorando ano a ano. Agora, se non lembro mal, anda polo 15%, non é mayoritario, non moito menos, pero un dato que se pasou do 10 hai 15 anos e se está no 15, bueno, vai aumentando moi, a consciencia sobre a situación do galego aumenta. E outro dato que veremos se asenta no próximo estudo do IGE, que se publicará, supoño que en decembro, ou xaneiro, é o de pais e nais que se dirixen en galego aos seus fillos e fillas, porque iso tamén indica o futuro do galego. E despois de moitos anos de caída, parece que remontou da última vez. Moi pouquiño. Pero, bueno, anda perto do 30%, que para a situación que temos, pois, nosotros, claro, os que temos fillos, pois, a mellor, non sempre que ti fales galego aos teus fillos implica que les vayan a falar galego, pero, desde logo, se non se fai, a dificultade de que volvan ao galego é maior, non? Os meus fillos na miña casa falan galego, logo non sei o que fan na escola ou noutros ámbitos. Aí terán máis dificultades, pero, por menos, están asentados na lingua galega, teñen a lingua galega no seu ambiente familiar e social máis próximo, bueno, logo e case esa consciencia por parte de pais e nais indica tamén que imos por unha dirección, se non hai consciencia da situación do galego e de que se pode mudar, entón sí que non hai nada que facer, pero eses datos que nos falan diso, bueno, melloran, moi pouquiño a pouco, pero melloran. A min ese é un tema que particularmente me parece increíble, que non sei se na nosa xeración se daba nos 90 da mesma maneira, que pai e nai falen galego. Sí, é certo que despois no colexio ou noutros medios o rapaz, pois evidentemente a forza do español é tremenda e acaba moitas veces por acabar falando castelán, pero se pai e nai falan galego, eu vexo moitos casos nos que o rapaz despois se dirixe aos propios pais en castelán. É un tema que me parece brutal, porque hai a pesar do esforzo dos dous, hai unha perda aí da transmisión. Non hai esa reciprocidade que se busca. Bueno, iso ten a ver seguramente con que no fondo, sobre todo os nenos e nenas, danse conta desde moi novos cal é a lingua de prestixio, de poder, e cal é a que non é. Entón, pero que iso é tan evidente que é así, que logo, claro, que pretender que tamén os nenos e nenas teñan unha consciencia diso e un comportamento coherente cando logo na sociedade tampouco hai. Eles son víctimas. Claro, claro, mesmo a coherencia, bueno, pois hai moita xente que defende o galego e nin siquiera iso non implica inmediatamente un comportamento lingüístico coherente, que é positivo, evidentemente é positivo, é mellor que a xente defende o galego que non, por exemplo, nos vimos lograr moi claramente na cuestión da toponimia, non? A defensa da toponimia galega é absolutamente maioritaria en persoas de todo o espectro ideolóxico, independentemente da posición política que teñan de moitas cousas, e mesmo da lingua que falen, non? Bueno, é maioritario. Iso corresponde despois con a coherencia, non, pero está claro que se non hai persoas que defenden o galego inicialmente, que estamos mesmo no activismo lingüístico, o outro, pois esa defensa a outros niveis non existiría, e que é necesario para que o galego exista e aspire a niveis amplos de normalidade, que esa consciencia inicial aumente tamén, non? E esa parte positiva dos datos, que logo son moi negativos en xeral para o galego, pero claro, como falábamos antes, derivado dunha situación onde os poderes públicos non actúan absolutamente en nada para que sexa de outra maneira. Que vale máis, Marcos? Un non falante consciente ou un falante inconsciente? É dicir, que eu falo, pero, bueno, cos complexos todos. Iso é... A ver, eu penso que esa consciencia dos non falantes conscientes hai que transformala en coherencia tamén con esa consciencia. Agora, un non falante consciente, se se converte nun galego falante consciente, bueno, desde logo é máis útil, non? Claro, hoxe, pois o galego seguramente hai máis consciencia sobre o galego en xeral na sociedade da que había hai 50 anos ou hai 100 anos. Claro, a situación de 100 anos foi a que de alguma maneira tamén a evolución diso foi a que nos levou a perda de falantes hoxe, non? Claro, pero agora temos outra situación que seguramente non mellora porque hai moita xente que fala español, é consciente, mas non dá o paso. Claro, seguramente daría o paso se a situación
e a presenza do galego a nivel social fose outra. E iso no que estamos nós, non? De que a presenza social do galego sexa outra para permitir a toda esa xente que fala castelán e que conscientemente sabe que cal é a situación do galego e como corrixila, a que dé o paso. Pero é moi difícil porque se nos poñemos na situación, non, empatizando un pouco, e claro, se logo non vas ter prácticamente ningún servizo en galego, se a consideración social do galego sigue sendo a que se vas ter dificultades de todo tipo, pois xa, se non é nada que favoreza que dé a seu paso, non o vas dar, non? Eso é lamentable. E, mira, seguindo os estudos estes sociolingüísticos, viuse precisamente nesa época do bipartito como un cambio de atitude por parte do goberno galego motivou que eses índices de descenso do galego quedase un pouco máis planos, que non se perdesen galego falantes nese tempo, cando menos, xa é importante, non? Incluso que mellorase o uso do galego en ámbitos como da mocidade. Bueno, quere dicir que a pouco que se favoreza o galego, a situación pode mudar, e con moi pouquiño, non? Porque no fondo isto pasanos a todos, mesmo independentemente da lingua que fale, todos nos sentimos identificados coa lingua do país e todos queremos que a lingua do país exista, porque tamén sabemos que iso é parte da nosa existencia colectiva, non? E isto, como decía, independentemente mesmo da ideoloxía de cada un. Non digo unha persoa de extrema dereita ou de nazi, claro, eses non, pero afortunadamente hai poucos, non? Por agora, que siga sendo así, que siga habendo poucos. Sabes que este é un programa, un podcast galaico-portugués. Cal é o papel de Portugal e do portugués? Tendes desde a mesa algún achegamento, algún, digamos, modelo de actuación? Tendes previsto algunha colaboración? É dicir, cal é xa sei que bastante tendes co espazo interno, non? De intentar sobrevivir a nivel galego. Donde está Portugal en todo isto? Nos reactivamos ainda hai pouquiño, por iso ainda non deu tempo tampouco a desenvolver moita cousa, a Fundación Vía Galego, que ten a mesa xa desde hai tempo, non precisamente para fortalecer os vínculos coa lusofonía. Pero fundamentalmente tamén derivado de campañas internas, o que nos dedicamos é a tentar favorecer a medida posible a reciprocidade nas comunicacións. Ás veces parece que iso depende do que fagamos nós, mas tamén depende do que fagan do outro lado do miño, non? O da raya. Por exemplo, a nivel do audiovisual, non? Ás veces dice que non, pero o certo é que mantemos moita limitación a nivel audiovisual na comunicación recíproca. Non só que vexamos nós o que se fai en Portugal a nivel audiovisual, sino ao revés tamén, non? Que Portugal vexan o que facemos nós, porque además nun espacio lingüístico común o lógico que haxa esa reciprocidade que existe, por exemplo, entre os territorios de lingua española en España e, non sei, en Venezuela. Bueno, non sei se Venezuela é o caso, que mellor Argentina ou tal, non? Bueno, iso mesmo debería estar acontecendo aquí. E nos aí na lei audiovisual, por exemplo, fixemos aí o esforzo para que se mantivese un artigo que, se non lembro mal, era 43, para que se eliminasen as restriccións nas comunicacións audiovisuais, non? Sobre todo por internet. É dicir, que nos podíamos ver Netflix, ter conexión ao Netflix de Portugal, por exemplo, para acceder a máis contidos. Ahora mesmo temos contidos en portugués do Brasil nunha conta de Netflix máis limitado, porque a conta non deixa estar no Estado español, e o Estado español, ainda que o portugués sexa a lingua europea, iso está un pouco limitado, ou a outros niveis, non? E logo non sei por relacións culturais, pero que iso sexa así parece-nos que é importante tamén para a lingua galega, porque ao final, ter un espello onde mirarnos e onde a nosa lingua continuou sendo normal, sen ningún tipo de interrupción, pois tamén é positivo para a nosa lingua. A lei Valentín Paz Andrade, aquela famosa, papel mollado, a efectos de para quen nos estea escoitando e non saiba de que falamos, a conexión con Portugal. Papel mollado é moi difícil, nada debería ser papel mollado para a lingua galega, nada que se aproba. A cuestión é se se aplica ou non se aplica e como se aplica. Entón isto acontece con calquera disposición legal que favoreza o galego. A lei de normalización lingüística está ben, podería ser mellorable, evidentemente. Aplicouse algo nestes 40 anos, pois
pois imos a datos como que falamos do Poder Judicial ou da situación do galego na sanidade, na educación, etc., pois non sabemos moi ben para que canto se aplicou. Non sabemos, non sabémoslo, non tivo aplicación en algúns ámbitos, en outros moitos, que son os que garantirían a presencia do galego en todos os aspectos da vida social, non, simplemente. A Lei Paz Andrade non é que sexa inútil, é que non hai vontade de aplicarse. Claro, e as cousas van se aplicando se a sociedade vai reclamando que se apliquen, porque iso só pasa coa legislación favorable ao galego, non? Imaginémonos que estamos todos todo o día reclamando que se cumpra o sinal de 50 que hai na estrada, que a xente tivese que sair á rúa ali a manifestarse no sinal de tránsito, non? Ou, claro, iso non, normalmente o Estado actúa para que a legislación se cumpra. Co galego é ao revés. Somos os cidadáns e cidadáns que temos que reclamar que a legislación se cumpra, e pasa coa Lei Paz Andrade, coa Lei de Regulación Lingüística, coa Lei do uso galego nos concellos, etc. É así. Sí, Héctor, non sei se tes algo máis por aí. Non, nada, eu teño aquí así pois apuntamentos un pouco así anotados así a última hora. Falamos do ámbito educativo, por exemplo, a lingua no rural, como ves que o decrecemento que hai, porque sí que é verdade que existe un decrecemento con respecto, por exemplo, hai 30 anos, non? Tendíase a decir que se queres que falar galego, se queres un pouco que o teu contexto sexa favorable á lingua, pois vai to rural, pero é que realmente agora xa non se pode decir o mesmo, non? Non, eu penso que no rural, no que está vencellado a actividades pois tradicionalmente vinculadas ao rural, que iso tamén está modificándose cando non desaparecendo, entón tamén modifícase unha serie de cousas que van moito máis alá diso, non? E hoxe no ámbito rural está acontecendo o que aconteceu antes nas vilas e xa antes nas cidades. Iso chegará un momento, porque pasa, xa podemos ver tamén nalgúnas cidades, non, que se deteña, e a partir desa detención que pues adquira a conciencia e se modifique para un avance positivo, lento, pero que se dará. É o que penso eu, sin ser futurista nem nada polo estilo, que vai acontecer, pero esa situación que comentas ti é evidente, e vese, falase máis galego no rural que sí, nos ámbitos urbanos, mas o descenso está sendo máis rápido agora mesmo no rural do que nas vilas ou nas cidades, non? Son procesos que se foron dando primeiro nas cidades, depois nas vilas e finalmente xa no rural. Claro, chega un momento que non se vai ter máis, porque precisamente hai a consciencia que, social nunha parte inicialmente minoritaria, pois que vai permitir que o galego siga. Eu non creo que o galego vai a desaparecer neste século, non o penso. Agora, claro, a perda de falantes ainda se está producindo, ¿no? Pero todo o que se perdeu, tú crees que é recuperable? Estou falando de xiros lingüísticos, de expresións, de vocabulario que antes empregaba, sobre todo no mundo rural, non? Agora pois xa é casi, está completamente desaparecido, non? Agora, sei, direlle un rapaciño novo, o que é escasullar, o que é ervagar, o que é esparrabuñar, é como se lle falas arameo, sabes? Entonces, claro, bueno, porque seguramente non vai, a ver, en parte porque non vai vinculado a actividades que hoxe, pois, a persoa que te dirixes vai ou desenvolve habitualmente, non? Iso probablemente. Agora, claro, neses casos concretos, pois seguramente haxa, modificacións como acontece en calquera lingua, non? As palabras manteñen o uso porque se usan máis e outras, pois, menos porque se usan menos. Pero por contaminación do outro idioma é obvio que... Claro, a contaminación español existe porque estamos rodeados de español por terra mar, e sustitúese e a presenza española é abafante realmente, claro. Non hai espazo pro galego, e o espazo que se mantén pro galego é porque hai unha inquedanza social para que iso sexa así, non? E claro, o galego vai existir con moitas dificultades que se manterán mentras non se corrixa, cando menos chegáramos a un estatus de oficialidade real e que a consciencia tamén aumente, que se asente e que consiga moitos máis avances pro galego, non? Desde logo, só con
con algunha campaña como esa que se fan ás veces por os poderes públicos, non? A festa de non sei que, ou o premio de non sei que, actos litúrxicos. Iso non serve para mudar unha situación da lingua que ademais ten máis de 500 anos. Evidente que non vamos a solucionar o que pasou nos últimos 500 anos, nin en 10, nin en 20, nin en 30 anos. Isto, pero o que hai que comenzar é un proceso e sermos conscientes de que ese proceso hai que darlo, e iso implica unha serie de modificacións que hai que dar tamén nos poderes públicos e na sociedade, non? Nese sentido podemos ser optimistas porque hai movimento social a favor da lengua, entón podemos ter claro, o optimismo pois será mellor ou peor en función da vitalidade dese movimento, non? Que tamén ás veces está moi ben, outras veces, bueno, como calquera movimento social, pero iso existe, e entón iso danos cando menos esperanza de que a situación pode corrixirse tamén, ou se pode modificar. Desde logo, sin iso non habría posibilidade ninguna. Xusto nese que apuntas, imos pechar xa, unha conclusión, un apunte, un desexo para o futuro, algo que queiras poñer como peche, Marcos, e agradecéndoche desde xa a túa presenza. Pois que podamos vivir en galego con toda a liberdade que hoxe ainda non temos. Pois xa sabedes, si queredes vivir en galego e denunciar todas as injusticias, a liña do galego. Si queredes tamén podervos facer socios da Mesa pola Normalización. Tamén vexo que tendes algún tipo de merchandising interesante na web. Tamén. Podes facer aportacións achegas de todo tipo. E seguide escoitando evidentemente o Galiportus. Agradecervos que chegarades ata aquí. Hoxe prolongámonos un pouco, pero pensamos que a túa presencia que merecía. Realmente foi unha charla, unha conversa espectacular. Moitísimas grazas, obrigado, Héctor. Encantado de poder partillar con vosco. Un placer enorme, Marcos. Nada, eu a vosa disposición de todas as persoas que nos escoiten, iso, animarvos tamén a participar na mesa en todas as accións que levamos adiante que precisan de que haxa apoio social tamén. Moitas grazas. Un espectáculo terte aquí, que viñeras hoxe a Allariz, porque sempre as conversas en directo reunidos nesta bendita mesa son moito máis agradables e moito máis productivas. Deixámosvos, recordade que nos tendes en iVoox, en Pod Galego, en Google Podcast. Algún xa me está dicindo que hai que poñerse en Spotify urxentemente. Temos canal de WhatsApp, estamos arrancando con forza, estamos en Facebook e en Twitter. As suxerencias, como sempre, por favor, a galiportuspodcast@gmail.com, que o correo sempre é mellor de xestionar. Deixámosvos até a próxima cunha música, un clásico en honor á mesa e en honor a aquel maravilloso xabarín dos 90, aquela xeración. Estou na lavadora. Graciñas, chao, chao. Porque non podo sair. Hai moito tempo que estou aquí metido en pecho, xa está farto porque estou moi aburrido. Estou na lavadora, estou na lavadora. Estou na lavadora, estou na lavadora. Sacaime pronto daqui. A miña nai tamén foron chamar para que viñera con un sacho para poderme sacar. E o meu pai tamén foron avisar para que viñera con escopeta para poderme sacar. Estou na lavadora, estou na lavadora.